Os concellos da Barbanza e Arousa unen forzas contra Altri. Os 4 alcaldes ofreceron hoxe unha comparecencia para opoñerse ao proxecto da papeleira en Palas de Rei, que para a Mancomunidade destruiría o sector do mar na ría de Arousa. Ribeira, A Pobra, Boiro e Rianxo opóñense frontalmente á instalación de Altri en Palas de Rei. Os 4 alcaldes reuníronse hoxe para amosar a postura da Mancomunidade Barbanza Arousa en contra da papeleira, que afectaría directamente ao río Ulla e á ría de Arousa. Os alcaldes dos concellos de Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo volvemos a amosar o noso rexeitamento a un proxecto que para nós supón un auténtico cañonazo á línea de flotación das nosas economías locais e ao modo de vida de centos, miles de persoas, non só nos nosos municipios, senón tamén no conxunto da ría de Arousa. A súa vez, queremos tamén hoxe facer un chamamento a participar na mobilización convocada para o vindeiro sábado 22 de marzo na Pobra do Caramiñal. Poñen o foco así no sector do mar, que sufriría un duro golpe coa actividade desta empresa no Ulla. O marisqueo é un traballo amplamente estendido na ría de Arousa que leva xa anos perdendo forza e traballadores. Na Arousa hai, a día de hoxe, 1.603 mariscadoras a pé, 1.558 embarcacións pesqueiras e marisqueiras, 2.319 bateas de mexillóns, o cal, se sumamos tamén as mariscadoras e permisos de explotación doutras actividades, a cifra supera con moito os 15.000 empregos directos. Pero, ademais, o sector do mar deixa en terra outros 50.000 postos de traballo indirectos. Trátase da cadea de transformación que abrange as depuradoras, cosedeiros e transformadores, alén de outros sectores como os estaleiros. Na Barbanza, a cadea Mar Industria xerou no ano 2021 o 76% da súa riqueza e hai máis de 150 empresas da cadea cunha facturación que chega prácticamente aos 3 millóns de euros. Unha actividade que impacta directamente na economía dos concellos. En Boiro, este sector representa o 22% da súa economía, na Pobra do Caramiñal o 24,17%, en Rianxo o 12,55%, en Ribeira o 32,17%. Todo isto pode verse en risco ao comprometerse a calidade das augas do río Ulla, o máis determinante para a súa produtividade marisqueira, por ser o máis caudaloso dos que alimentan a ría de Arousa. A produción leva anos en caída, baixando tanto as vendas nas lonxas como o número de persoas do mar. No ano 2024, a produción na ría de Arousa caeu un 44,7% con respecto ao quinquenio anterior, e as vendas nas lonxas pasaron de 29,4 a 14,7 millóns de euros. Isto todo ten, por suposto, un impacto social. Esta situación que se ven dando e acentuando nos últimos anos ten repercusións moi significativas. O número de permisos de marisqueo baixou de 1.731 a 1.540 en unha década. Dende a Mancomunidade poñen o foco no impacto que tería Altri co uso de millóns de litros de auga do Ulla, afectando así o consumo dos veciños que beben deste caudal. Altri prevé unha recollida de arredor de 46.000 metros cúbicos de auga ao día, 46 millóns de litros de auga ao día que captará do río Ulla e ao que devolverá en torno a 30 millóns de litros de auga ao día. Uns millóns de litros de auga que devolverá despois de que participen nos distintos procesos industriais, procesos químicos propios dunha factoría destas características. Estamos falando dunhas cantidades inmensas de auga, por poñer un exemplo, equivalente ao que consume toda a provincia de Lugo, e que van afectar ainda máis a un río que xa en moitos dos seus tramos ten serios problemas de contaminación, Os alcaldes do Barbanza chaman agora a acudir á Pobra do Caramiñal este sábado para apoiar a manifestación en contra da multinacional portuguesa. Unha concentración que se prevé histórica e para a que a vila xa se está preparando para recibir a milleiros de persoas. A cifra tan grande de xente pode colapsar a Pobra. A Pobra é un lugar pequeno, e se falamos de 10 ou incluso 15.000 persoas, como se está falando, pois pode dar lugar a algún tipo de problema. Entón, temos unha reunión
pois ca Garda Civil, ca Policía, con Protección Civil, e vamos a ver pois como dispoñemos todo o dispositivo de seguridade, porque é importante, evidentemente, afrontar este tema con tanta xente. E, ademais, bueno, precisamente iba a falar ahora tamén cos demais alcaldes, a ver se desde Protección Civil, pois, bueno, pois podemos ter colaboración, que seguro que sí, destes concellos. Todo isto para afrontar unha situación na que, segundo os alcaldes, Galicia se xoga o seu futuro. O que Galicia se está xogando o seu futuro, pode parecer grandilocuente a frase, pero eu creo que sí nos estamos movendo en estes niveles.